local. Televisión de Cerceda. Que tal? Moi boas tardes. Estamos ca información na radio, na televisión e a través de internet en rtvcerceda.com nesta xornada de martes día 27 no mes de abril. Falaremos yes dos datos do COVID. Temos sete positivos ainda continuamos con sete positivos activos no Concello de Cerceda. Falaremos de que ainda quedan prazas tamén para esas sesións para manter en forma o cerebro de sesiones que se están llevando a cabo de xeito individualizado y a las que pueden participar aquellos mayores de 55 de xeito gratuito. Tamén finou Manuel Gende, fundador do Cuarteto de Queixas, falaremos deso, de que comenzaron as actividades municipais as que se poden anotar. Hai o prazo aberto hasta este Benres para novas matrículas na Escola Infantil Os Pillabans de Cerceda. Lembramos que se poden realizar os trámites para obter certificados de padrón, etc., online, sin ter que achegarse para nada ao Concello de Cerceda abriu, lembren, de novo tamén o ximnasio municipal. A finais desta de semana e principios da semana que ven se pode pasar a ITV de turismos aquí en Cerceda e falaremos da recollida de voluminosos porta a porta que se fai os últimos venres de cada mes. Este venres 30 hai ese servicio, saberemos como teñen que facer. Tamén recordamos en deportes, tamén esta fin de semana disputaban os equipos juvenil do Atlético Cercedense o seu primeiro partido despois de toda esta pandemia Saberemos o resultado e o próximo que terán que disputar e remataremos co tempo, donde para mañán alternancia de nubes e claros sin precipitacións. En Cerceda seguimos por terceiro día consecutivo con sete positivos activos a día de hoxe, segundo a xerencia sanitaria do área da Coruña. Son sete casos positivos que o último, a, ampli, a, última ampliación que tivemos foi o pasado sábado, donde subimos a 7 e agora nos mantemos nese número de casos activos na actualidade en Cerceda. Sete casos positivos. Eh, no resto dos concellos do noso arredor, pois en xeral tamén se mantén, en Tordolla se mantén con dous, Carral se mantén con 12 casos positivos, Ordes subiu a sete, Tiña onte 6, oxe subiu a 7 casos positivos en Ordes. A Laracha manténse nos 14 casos positivos. Carballo subiu en 2 máis, xa ten 39 casos actuais reais positivos. Culleredo manténse nos 39, mentras que a Coruña subiu en 5 máis, ten 304, e Arteixo 28, baixou en 2. Na situación na nosa área sanitaria, e de que temos un hospitalizado máis no Choac, hai 50 persoas que están hospitalizadas por culpa do coronavirus. Eh, na nosa área sanitaria hai 13, igual que onte, na UCI, en críticos. O número de contaxados en toda Galicia foi esta vez de 101 por PCR, baixou sensiblemente e nas últimas 24 horas tampouco o Sergas notificou ningún falecido. Decir que en los colegios de Cerceda, tanto en no Ocruce como en no Celsomilio Ferrero da Silva, siguen sin casos. positivos e cercedas se mantén no nivel medio-baixo de restriccións, que na actualidade, insistimos, son as que vimos tendo dende xa fai bastante tempo, con ese toque de queda que se ampliou ás 11 da noite, de 11 a 6 da mañan, e o resto quedamos como estábamos. Nos afecta a hostelería atas 9 da noite, os restaurantes poden estar atas 11 se cumplen un requisitos, etcétera, etcétera. Esperamos reunión de novo do Comité Clínico da Xunta para hoxe, para mañán, donde poderían tomar algunha nova medida a expensas da evolución desta pandemia. Falamos agora de a actividade que o Concello promove a través tamén de ACOPROS, falamos de sesións para manter en forma o cerebro, Ejercicios, actividades eh, de manera personalizada que se pueden hacer para mayores de 55 años de hecho gratuito. Con sello de cerceda, vuelve a organizar otra actividad para estimulación cognitiva para personas mayores de 55 años, para de, en alguna manera adestrar a memoria o cerebro. Son sesiones. cognitivas, como decimos, que sean eh, con objetivos individualizados de estimulación. Ya comenzaron o pasado da 19 de abril, son no viveiro de empresas de Cerceda, no Acevedo, está impartida por ACOPROS, que é a Asociación de Colaboración e Promoción do Xordo, é unha actividade gratuita. Quedan parazas, así que anímense todos aqueles maiores de 55 anos que queiran facer eh, sesións eh, individualizadas para estimular de xeito cognitivo, estimular o cerebro, a, de alguna maneira, pues, a destrar e manter en forma a cabeza, o cerebro. Se si queren anotarse, insistimos, si é gratuito, teñen que chamar o teléfono do Concello ou de Servicios Sociais que é o 981 68 60 68 ou o teléfono de Acopros que é o teléfono 881 91 40 78. Cambiamos de tema. Manuel Gende, que lembren, eh, coñecido por todos como un dos fundadores do Cuarteto de Queixas e que durante moito tempo e moitos anos tivemos oportunidade de, de falar con él en cada unha das festas e festexos que había polo noso concello. Manuel Gende faleceu onte os 92 anos de edad. Era do Pau do Lobo, en Queixas, aquí en Terceda, e o sepelio será hoxe en queixas con saída do tanatorio San Xulián ás 5 da tarde. Manuel era un dos persoaxes históricos da parroquia de Queixas e de Cerceda. Con só 13 anos fundou o cuarteto de Queixas no que el destacaba na gaita, que aprendeu a tocar ademais de xeito autodidacta. Durante máis de 60 anos estivo en elo, retirouse con 66 do exercicio, estivo en miles e miles de festas e feiras de toda a Bisbarra. Eh, decir que el non foi o seu único oficio, tamén foi labrador, barbeiro, afiador de navallas, de tixeiras, enterrador na súa localidade, paragüeiro, albañil e emigrante en Alemania. Toda unha vida a de Manuel Gende. A súa labor artística, ademais, foi inspiradora de algunha peza da nova galega de danza. Fixo este tamén merecedor dunha amenaxe que lle fixeron lembren os seus veciños no campo da, da Bereira, ali en Queixas, fai 12 anos. Descanse en paz, Manuel Gende. Cambiamos agora de tema, a vida continúa e falamos das actividades deportivas e culturais municipais, porque o Concello de Cerceda retomou xa as actividades municipais deportivas e culturais, aínda que podan sufrir calquera modificación por mor que aínda estamos en plena pandemia. Deron comenzo xa aquelas que tiveron un mínimo de oito persoas. As actividades que están ofrecéndose e as que se poden sumar son as de fútbol, na escola de fútbol, no complexo do Roxo, en todas as categorías. Tamén xinaxia rítmica na polideportiva de Cerceda, ou igual que patinaxe artístico tamén na polideportiva de Cerceda. Se oferta tamén actividade de kickboxing no xinaxio o tiebox de Cerceda e no edificio do Museo do Moucho hai actividade de pilates para toda a xente, e xa no centro cívico manualidades, pintura ou clases de inglés. Se si queren inscribirse, anotarse, teñen que facelo no Concello, no Registro, na planta baixa da Casa Consistorial. Tamén recordamos que está aberto o plazo hasta este Benres para remata a plazo este venres para novas matrículas na Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda. Para nenos de 0 a 3 anos, pola mañán ou pola tarde, teñen a opción de matricular os seus nenos. Eh, o prazo está aberto ata o día 30 deste de mes de abril, é dicir, hasta este próximo venres. Se alguén quere matricular ou ter información da matrícula, poden facelo a través dos servicios sociais do Concello, no 981-68-60-68, ou, se si queren facelo, directamente poden descargar da página web do Concello, que é www.cerceda.org, descargar aí a documentación, que logo encherán e teñen que achegarse ao rexistro na planta baixa do Concello para entregala, e tamén poden facelo a través de sede electrónica na propia página web do Concello de Cerceda. Tamén o Concello de Cerceda informa de que existe a posibilidade de facer calquera trámite no padrón de habitantes municipal as 24 horas do día e os 365 días do ano a través da sede electrónica. Aí, dende a súa casa, dende o seu ordenador, tablet ou teléfono móvil, pode a obter certificados de empadronamento individual, volantes de empadronamento ou solicitudes de alta ou modificacións no padrón municipal. Tan só é preciso unha conexión a internet, identificarse a través do sistema clave do DNI, certificado electrónico ou clave PIN, en sede.cerceda.es e así, dende a casa, poden facer este tipo de trámites, trámites eh, máis habituais do que pensamos e que fai falta a chegarse ao Concello, pero con este servicio non faría falta a chegarse ao Concello. Calquera día, calquera hora do ano, a través de internet, tendo conexión a internet, poden acadar trámites online sobre o padrón municipal. E tamén voltou a abrir o ximnasio municipal que está ao lado da piscina climatizada e que, se, en este caso, abre en horario de mañán e tarde de luns a venres e tamén polas mañáns agora os sábados, de 9 a 1. Ese horario que se ampliou ata agora era de luns a vendres polas mañáns de 9 a 1 e polas tardes de 3 a 9 e agora polas mañáns tamén os sábados de 9 a 1 está aberto xinease municipal, pero para poder utilizalo hai que chamar previamente por teléfono e reservar día e hora porque hai que evidentemente manter unhas distancias e un aforo. Eh, si queren, teñen que chamar o teléfono 981 68 63 22, 981, 68 63, 22 e o teléfono que teñen que chamar para reservar día e hora para utilizar o ximnasio municipal. Este próximo xoves e venres e o vindeiro luns día 3 de maio está aquí en Cerceda unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control para pasar a ITV dos turismos. A maioría da xente xa as plazas xa están prácticamente cobertas a gás de alguén que se dé de baixa a última hora. Están as plazas cobertas, así que todos aqueles que xa teñen a praza, a hora, a hora e o día que sepan que van a estar nos aparcamentos superiores do parque acuático no Acevedo. Se alguén quere chamar por se acaso aínda queda algunha praza libre, se alguén se botou atrás, poden chamar o teléfono 902 30 90 00, ou consultalo tamén na súa página web www.sictv.com no apartado de cita previa. Este próximo vendres, día 30, o Concello de Cerceda presta o servicio de recollida de residuos chamado Porta a Porta. Son residuos voluminosos que non se poden depositar nos colectores habituais na rúa, por a súa cabida ou por a súa característica, e eh, dende o Concello, a empresa concesionaria, fai os últimos vendres de mes unha recollida especial dese de lixo, dese de de depósito, para os veciños, e o último venres de mes, é decir, este próximo venres, día 30. Para poder utilizalo, hai que chamar previamente os teléfonos da concesionaria, que é o 639 200 204, ou por WhatsApp no 616 167 131. Deben chamar aí e decir que residuo van a depositar, donde o van a depositar, evidentemente, a cantidade e o lugar. E tamén que sepan que non se pode depositar ata a, o día anterior, incluso ata sete da mañán do propio día, poderán depositarlo. Queda totalmente proibido depositar esos residuos eh, fora de ese horario, de, de o día anterior, é decir, dende de o xoves e ata sete da mañán do venres, poderían depositar donde pactaron xa que a empresa recolle, que recolle o lixo para ter ali ese lixo e que o recollan este último venres de mes. Recordamos tamén que este tipo de residuos poden achogar, achegarlo directamente ao punto limpo de Cerceda, que está no Acevedo, no polígono industrial do Acevedo, na parte sur, están aberto o punto limpo os martes e os xoves polas tardes de 3 a 7 e os sábados pola mañan de 9 e media a 1 e media. Si ben onte falábamos nos deportes de pádel, hoxe falámoslles de fútbol porque por fin retomou a actividade de fútbol aquí en Cerceda, donde comenzaron a disputar os, a súa liga, que xa comenzou fai dúas xornadas, pero quedaron exentos das primeiras eh, xornadas, o equipo do Atlético Cercedense de Fútbol Xuvenil, que está na segunda categoría xuvenil, e que disputaba o seu encontro esta pasada fin de semana en Santa Cruz. O resultado foi de Santa Cruz 3, Atlético Cercedense 0. O equipo que dirixe Alberto Pallas xogará o próximo fin de semana contra o Carral na casa. Presumiblemente o partido será o sábado día 1, ou, ou sí, presumiblemente será, a data ainda está sin concertar o horario, e se xogarán na casa o Atlético Cercedense contra, de recente creación, contra o Carral. Xa comenzou a Liga esta fin de semana o equipo xuvenil do Atlético Cercedense. Para mañán mércores, situación pouco definida en superficie con aire frío nas capas altas. Isto trae inestabilidade atmosférica. Deste de xeito, mañán agardamos ceu con alternancia de nubes e claros, con máis nubes no sureste, onde mesmo podría haber algún chubasco trebuento. Cando decimos eso, decimos ourense, principalmente ourense e sur de Lugo, que evidentemente non nos vai afectar a nos. Aquí teremos alternancia de nubes e claros. As temperaturas van a sufrir un lixeiro descenso e os ventos soprarán frouxos de componente norte, aumentando en intensidade pola tarde. Pois co tempo rematamos o informativo nesta xornada de martes. Maña mércores, voltamos. Saúdos. Na radio está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na realización, na edición e na montaxe televisiva. Está Manuel Iris na redacción e quenxes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.